Unha hectárea de horta situada en San Sadurniño e a Arca de Noé da nosa froita autóctona. Ali consérvanse dúas árbores froiteiras de cada unha das especies que a Asociación Galega da Froita Autóctona foi recollendo. Son alrededor de 250 árbores, entre as que hai maceiras, pereiras, ameixeiras, cerdeiras e pexegueiros. A Asociación Galega da Froita Autóctona do Eume iniciou a súa andaina hai 4 anos coa intención de recuperar a froita que os seus socios recordaban da nenez. Vían que cada vez eran máis habituais as froiteiras que non eran as propias daqui e que se estaban perdendo uns sabores que xamais volverían. Sempre me gustou a froita porque me criou a froita a min. Miña nai para criarnos compraba froita pola aldea e iba ao mercado a Ferrol a vendela para sacar diñeiro o resto do ano, non? Para comer. Entón, pois, cando me fixen unha persona maior, xa un home, e faltaba esa variedade. E fun buscándoa, pois, tomei un traballo que recorrín 9 concellos, que revisaban o gas. E iba vendo a froita que eu, cando era pequeno, a comía e me gustaba. Foi daquela cando decidiron montar unha horta en que conservar todas as froiteiras que puideran recuperar. Non foi doado e aínda faltan moitas, pero polo momento xa van arredor dunhas 250 árbores entre maceiras, pereiras, pexegueiros, ameixeiras e cerdeiras. O proxecto era para conservar as variedades tradicionais que, bueno, víamos, todo o mundo pode ver que se están perdendo. E para que non desaparezan, temos que dar conta que cada vez son menos as persoas que nos poden informar de cales eran as variedades que había e de como se chamaban. Estamos aínda mirando de recoller máis, porque nos faltan aínda variedades. Por exemplo, vouche dicir unha pera que cando eu era neno chamábanlle peras de licor, tiñan o tamaño dunha cereixa. Nos puxemos en contacto casi con todo Galicia, a ver se aparecían as dichosas peras, de momento non apareceron. De cada unha das variedades de froiteiras que conseguiron, plantaron 2 árbores. A idea é que cando sexan de maior tamaño, poidan servir para darlles enxertos a que nos queira, e para facer cursos de poda e de coidado e valorización das froiteiras autóctonas. Actualmente, a horta de conservación está enfocada tamén a que os escolares da zona se poidan achegar a coñecer as variedades do país. E é que é importante difundir as súas vantaxes. Eu non vou a criticar ninguna froita de ningún lado. Pero ti colles unha mazán e levas ao fociño e non che ola nada. Ti colles unha mazán deste árbol, aínda que está verde, a pos aquí no fociño e che ola froita. Che abro o apetito. E a froita é sana, debemos comer froita. A principal ventaxe que teñen é a adaptación ás condicións climáticas do país. Despois, outra ventaxa é a diversidade de sabores e de aromas que teñen, e de colores incluso tamén, non? Son froitas, bueno, que se salen do convencional, incluso hoxendía ás veces hasta non se sabe moi ben porque algunha xente perdeu o gusto pola froita nosa. A horta de conservación localizada en San Sadurniño ten sitio tamén para unha albariza da Asociación Galega de Apicultura. E é que as abellas non poden ter mellor sitio que onde as árbores froiteiras. As colmenas non só sirven para dar mel. As abellas podemos lle sacar 5 produtos. Podemos lle sacar o mel, que eso sabe todo o mundo, claro. Podes sacar a cera, o polen, jalea real e veneno. Pero hai unha labor, elas fan unha labor máis importante, quizá, que non, a veces pasa desapercibida, non? A polinización dos árboles. Entonces isto está un pouco pensado para eso tamén. Unha vez de que teña unha plantación extensa, como se ve aquí nesta finca, bueno, pois as abellas contribuirán moito na polinización. Ademais desta eira, a Asociación Galega da Froita Autóctona do Eume conta con outras situadas nos concellos da Volta, en que tamén fai por conservar outras variedades, por exemplo, de pereiras ou cerdeiras. E aquí, en San Sadurniño, tamén colaboran co concello pola recuperación, entre outros, de carballos e castiñeiros autóctonos.